Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Comezamos, como sempre, con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, os que nos escoitan a través de Radio Faladoiro e os que nos ven a través do canal 27 Barbanza. Hoxe imos facer balance do primeiro ano de goberno de Mariano Rajoy. Dicía esta mañá o presidente que neste tempo se tomaron medidas que puderon gustar ou non, pero ninguén pode acusar o seu executivo de estar neste período cos brazos cruzados. Falaremos tamén da situación política en Galicia. Mañá se celebra o primeiro pleno ordinario da novena legislatura que acaba de comezar, así que analizaremos en que situación se atopan as forzas parlamentarias e tamén as formacións que non están na Cámara, pero que aspiran a representar os galegos nas institucións. Hoxe están connosco na mesa do Faladoiro Xoán Carlos Bascuas, profesor da Universidade de Compostelá, da clases en Traballo Social. Que tal, Xoán? Benvido ao Faladoiro. Moitas grazas. Acompáñanos tamén a abogada María Sebane. Que tal, María? Benvida. O licenciado en Políticas José Manuel Laje, experto en Dereito Constitucional Europeo. Que tal, Laje? Benvido. Hola. Moito tempo sen vernos por aquí. Bueno, como saben, María e José Manuel foron deputados na legislatura pasada e no seu momento, hai xa uns anos, pois dirixiron as organizacións xuvenis dos seus partidos, Novas Xeracións, Xuventudes Socialistas. Benvidos os dous. E a Bascuas, teño que darlle a noraboa xa así para empezar, onde era elixido secretario xeral por aclamación, creo que era a man alzada, non? Me parece que foi de Compromiso por Galicia, no seu congreso constituinte que se celebraba pois precisamente onte, así que nada, os nosos parabéns. Pois moitas grazas. Supoño que, bueno, con moito traballo que facer, non? Tanto traballo como ilusión, polo menos. Bueno, pois logo falamos tamén de Compromiso por Galicia. Eu quería preguntarvos para empezar, empezando polo noso, non? Pois desta legislatura que acaba de comezar no Parlamento galego, cunha nova forza parlamentaria. Quería pedirvos pois unha reflexión sobre o que vos agardades desta legislatura complicada polo momento económico que estamos a vivir e tamén, bueno, pois un pouco por esas diferencias, non? Que vai haber con respecto á pasada, non? Pois unha forza parlamentaria máis, non sei quen o ten claro, que 4 anos ou que legislatura nos agarda. A ver, José Manuel Laje. Bueno, non é que eu teña claro, porque eu creo que é moi difícil ter claro algo a día de hoxe. O que hai é a constatación dun cambio no sistema de partidos en Galicia, non? Por un lado, desde o ano 93 ata estas eleccións estaba asentado un sistema de 3 partidos co Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista e o Partido Popular, a entrada de dúas forzas máis no Parlamento a través dunha coalición electoral, pois lógicamente cambia eso. E ademais cambia no eixo esquerda-dereita. Por que? Bueno, pois porque a oposición está representada por máis forzas políticas, é dicir, no eixo da esquerda hai máis forzas, polo tanto a oposición está fragmentada. O Partido Popular tendo menos respaldo electoral, é dicir, perdendo confianza de voto, número de electores que lle deran o seu apoio, é dicir, perderon apoio, pero, sin embargo, ten unha holgada maioría que, desde logo, a priori non lle debe de impedir pois levar adiante o seu programa electoral. Eu creo que o principal reto da legislatura para todos os galegos é que se acerte. Que se acerte, que significa, fundamentalmente? Bueno, pois que se contribuya cas poucas ou moitas posibilidades que teña o goberno a mellorar a situación económica e, polo tanto, a responder ao principal drama que teñen os cidadáns. É dicir, a situación de paro que existe hoxe, eu creo que é o obxectivo número 1 da legislatura. A partir de aí, pois xa se pode entrar en cuestións, digamos, que son xa máis de interese partidaria de cada organización política ou de como se recompón o mapa ou de outras forzas políticas que teñan aportacións que facer, sen dúbida, pero creo que esa é a principal cuestión, non? E, bueno, eu vexo así, inicialmente. Eu supoño que concordarán en moitas cousas María e Xoán, non? Co que apunta Laje, digo. O obxectivo cal debe ser... Sí, basicamente é obxectivable todas as cuestións que plantexa Laje, non? Eu creo que efectivamente hai máis forzas na esquerda, pero máis forza no Partido Popular, efectivamente, con 41 escanos. Eu creo que ten forza de abondo como para, bueno, pois levar a cabo ese programa que efectivamente o principal que plantexaba era sair dunha crise económica profunda, moi profunda, sobre todo plantarlle cara ao desemprego, non, en Galicia. Eu creo que esas son cuestións fundamentais que se darán nesta legislatura que dou comenzo hai escasos días e que mañán se procede ao primeiro pleno ordinario, no que, por certo, eu creo que queda claro que hai bastante pluralidade, non só
pola cantidade de forzas políticas que hai no Parlamento, sino polas iniciativas que se van a levar ao pleno da Cámara, non, estes 2 días. Eu creo que é a primeira vez que tantas iniciativas por parte dos grupos da oposición son levadas a debate a pleno e, ademais, con iniciativas legislativas populares que tamén teño entendido que van mañán e que a orde do día creo que é considerablemente longa. Eu creo que é fundamental plantexar o debate, chegar a acordos, intentar chegar a un consenso nos temas relevantes que agora lle preocupan a cidadanía, que eu creo que é o que ten no que ten que xirar a actividade parlamentaria, non? E nese sentido creo que vaise facer honra ao que o Parlamento é pluralidade, debate e chegada a acordos, esperemos. Debate sí, pero non parece que vai a ser moi doado chegar a eses consensos, non sei que opina Bascuas. A ver, na formulación que presentou agora a LAGE, pois creo que todas as forzas políticas están preocupadas pola xeración de riqueza e a creación de emprego. Creo que iso é evidente. A cuestión é como. E hai distancias na forma de ver como se pode xerar esa riqueza e como se pode crear emprego. E aí está a clave da cuestión. Apuntou tamén acertadamente a cuestión da fragmentación do Parlamento galego. Bueno, máis ben eu incidiría na idea de que o sistema de partidos políticos galego, que se demostrou nestas eleccións, que non está pechado, ou polo menos non vai estar pechado eternamente, que é modulable e que se pode camiñar nel, sempre cando a reforma electoral que está prevista o vai a consentir, porque se vai encamiñar, se non me trabuco en este período, bueno, ou por lo menos nestes 4 anos, non sei se neste período, a unha reforma electoral que vai ter un impacto bastante importante no sentir democrático da cidadanía galega e que merece ser reflexionado, non? E logo tamén, xa lanzando algunha sombra, no que a mellor pode ser de interese, para min non é pouca cousa o nomeamento dun vicepresidente da Xunta, cando entendo que non mudou nada con respecto a hai 4 anos en canto a xestión ou configuración que se quere facer, porque xa se está manifestado e se ten gabado deso o Partido Popular de que se vai facer unha política continuista, non? Lóxico, se eles entenden que están avalados pola cidadanía, pero é unha cuestión que tamén crea incertidumes na política galega a día de hoxe. Pois podemos seguir por este asunto do vicepresidente da Xunta tamén, unhas das novidades, non? Nun goberno, pois eso, que había moi pouca, somente unha cara nova. Non sei que opinan Laje e María ao respecto. Bueno, eu creo que o feito de que se nomeara Alfonso Rueda vicepresidente da Xunta é novidoso, pero en todo caso, desde logo non creo que sirva máis alá de, bueno, pois para generar os debates oportunos en torno á sucesión, non sucesión. Neste país vivimos con nomeamento de vicepresidente ou sin el un eterno debate mentras o país tiña outros problemas, non? Recordo a comenzo dos 90 pois que se falaba moito dos delfíns e, bueno, polo tanto, eu perdería pouco tempo niso. Eu creo que é certo que o goberno é continuista e non é que entenderan que os cidadáns o refrendaron, é que foi así, é que os cidadáns refrendáronos e, polo tanto, o presidente da Xunta entendeu que debía de nomear as persoas que ele consideraba que facían a súa labor antes, fixo un cambio, como decía Bascuas. Bueno, eu creo que o reto dende o outro lado, dende a oposición, está en ser capaces de convencer os cidadáns de que hai unha alternativa de goberno posible. Claro que os cidadáns refrendaron o PP, tanto refrendaron que conseguiu incrementar o seu número de escaños a pesar de perder confianza, como decía antes, no número de electores, pero tamén hai que ser conscientes de que iso nun contexto no que hai un desgaste a nivel de España. Acaba de sair ahora unha enquisa precisamente en Andalucía dun instituto que leva 12 anos facendo a mesma enquisa, fai un ano, dáballe por primeira vez o Partido Popular por diante nunhas eleccións autonómicas e agora acabamos de ver como o Partido Popular perde 10 puntos en Andalucía, o Partido Socialista mantense, non é que suba, sube Esquerda Unida e, polo tanto, hai unha visualización clara de que hai un desgaste a nivel estatal. En Galicia, que sucede? Bueno, pois que os cidadáns refrendaron a súa confianza no Partido Popular e, desde logo, a legislatura virá marcada tamén polo cumplimento dos compromisos. É dicir, se na primeira legislatura o presidente da Xunta pois pensaba que iba a poder resolver o problema do desemprego e iso non foi posible, bueno, foi unhas eleccións, os galegos volveron a darlle a confianza, agora hai 4 anos. Hai 4 anos nos que, pois, desde un plan eólico que está
parado, quer decir, que non está ejecutado, ou un plan acuícola que non está ejecutado, por decir dous elementos sectoriais importantes, pois vamos a ver, quer decir, o goberno ahora ten un tempo para facelo, e a oposición, aparte de fiscalizar e de facer oposición, que eu creo que é o que lle corresponde, lógicamente terá o reto de aquí a que as próximas eleccións pois de ser capaces de configurar unha alternativa. É certo que o sistema de partidos se abriu, como decía Vascuas, sin duda ninguna. Eu creo que eso non ten por que ser malo. Agora ben, a realidade é que no campo da dereita, do centro-dereita, está o Partido Popular, que é unha forza que eu creo que está asentada, que é unha forza sistémica, e no campo da esquerda se teñen producido cambios importantes, porque unha forza política pasou a ter varias marcas electorales, non porque non houbera dentro desa forza política diferentes formas de ver a sociedade ou diferentes propostas. E outras forzas que estaban fora, como a Izquierda Unida, tamén fruto, eu creo que dun contexto estatal, medraron. Bueno, que pasará dentro de 4 anos? Non o sei, eu creo que serán moi importantes as eleccións municipais, eu creo que aí vai a determinar un pouco por onde vai a ir os seguintes pasos na política galega, non? Eu creo que serán importantes. Bueno, sobre o vicepresidente da Xunta e logo sobre outras cuestións, María, algo? Eu creo que o debate sobre si sucesión non é un debate estéril a estas alturas. Eu creo que para o mellor funcionamento do goberno o presidente Feijóo pensou que tiña que ter unha persoa para poñer de acordo ou unificar o criterio ou coordinar os distintos criterios entre a Xunta de Galicia, o Executivo, e entre o Parlamento de Galicia, e eu creo que esa foi a fórmula que elixiu, nomear o vicepresidente Alfonso Rueda, e eu creo que ademais que era unha persoa indiscutible para poñer na presidencia, non? De feito, bueno, pois xa tiña coordinado moitas accións, era secretario xeral e sigue sendo secretario xeral do PPDG, e eu creo que é indiscutible, bueno, pois que era unha persoa de referencia para o presidente Feijóo, e que tampouco hai maior, e en eso teño que estar de acordo con Laje, en que non hai maior debate. Eu creo que a cidadanía non está para nada preocupada de si se nomea ou non vicepresidente ou que figuras están no goberno, e eu creo que o que máis lle interesa á cidadanía dun novo goberno é precisamente que se asuste ás circunstancias actuais, e neso eu creo que é máis relevante manter a estrutura de 8 consellerías nada máis, que é o goberno máis reducido, máis pequeno e, polo tanto, menos custoso para de todas as autonomías, e que eu creo que eso é o máis relevante, que a xente o valora positivamente, que non se gaste nos xestores máis que no que ten que ser xestionado, non? E a partir de aí, bueno, podemos entrar en debates sobre a fragmentación do Parlamento. Eu creo que é bo que haxa máis pluralidade, pero eu creo tamén que vai haber máis problemas en canto a como se reparten as forzas dentro da oposición. E, de feito, xa temos visto como nos primeiros días da posta en marcha desta legislatura se veu como a xente dos distintos partidos políticos, bueno, Beiras por un lado e Ague, contra os socialistas, ou os socialistas impedindo que a terceira forza do Parlamento de Galicia entrase na mesa do Parlamento, como tiña sido habitual. Eu creo que aí esas liortas sí que, bueno, dan pé a que sigan pensando a cidadanía que van estar máis preocupados de outro tipo de cuestións a oposición nestes momentos. Insisto, dicindo que é necesaria e eu creo que positiva, canta máis pluralidade, mellor, dentro da oposición. Pero sobre isto último que apuntaba María, non sei se concordades vos ou non, nesas polémicas que comezou efectivamente a legislatura, non? Parecía que era unha pelexa por despachos, non? Bueno, daba esa sensación, aínda que, pois, bueno, pois, tiñan dereito tamén a pedir, non, o que lles correspondía, non? Como terceira forza, refírome a Ague, non? E logo preguntarvos tamén polo que apuntaba antes Laje, polas perspectivas de futuro da Alternativa Galega de Esquerda, non? Vos vedeslle percorrido a esa coalición electoral, vai funcionar nesta legislatura ou prevedes problemas entre os irmandiños de Beiras e Izquierda Unida? A ver. Xoán, adiante. Básicamente porque a pregunta que ti lanzache sobre como íamos ao futuro, lancei unha variable que está aí, non digo que xa máis ou menos importante, senón que está aí. Si se pretende dar continuidade
e se mantén o equipo e as cousas funcionaban ben, o nomeamento da vicepresidencia ten que responder a algo, e quero creer que responde a un criterio político. Por lo tanto, podemos entender que é estéril ese debate, podemos entender, efectivamente, pero algo responde, e responde a algo político que ten a súa trascendencia na medida en que se fai co segundo mando do goberno galego. Non con calquera, co segundo mando do goberno galego. De ese mesmo modo, tamén podemos entender que ten maior ou menor trascendencia os debates sobre os metros cuadrados que ten un despacho ou sobre a configuración da mesa do Parlamento. De igual modo, pode ter unha maior ou menor trascendencia. No tocante... Para mí ninguna, Joan. Bueno. É dicir, para mí non ten ninguna relevancia debatir sobre si hai metros cuadrados de máis ou menos, ou si ten Beiras na mesa do Parlamento, pero quen plantexou o debate foi precisamente Beiras e a súa coalición, vamos. Pois eles non están aquí presentes ao mellor para poder defenderse, pero eu o que digo é que para tanta trascendencia pode ter, no tocante a proxectar cara ao futuro cal vai ser a dinámica política, en ese sentido digo, non? E no tocante a como poda desenvolverse a alternativa galega de esquerdas, eu teño que creer o que din os representantes desa coalición e que eles teñen vocación de permanencia, ir máis alá do que inicialmente era unha coalición técnica e, consecuentemente, teño que entender que eso funciona así. E a nova non é simplemente os hermandiños, hai máis forzas políticas e que, bueno, que é unha dinámica un pouco máis complexa porque, ao fin e ao cabo, é unha fronte que participa nunha coalición e iso, pois, implica equilibrios a mellor máis complexos que en outras forzas políticas. Laje, falando de equilibrios nas forzas políticas... No, vamos a ver, cando se fala... Eu trataba de restarlle trascendencia non por... non por contestarlle a Xoan, non. A que me refiro? Resto de trascendencia a vicepresidencia de Rueda no Executivo de Feijóo? Non, claro que é un feito relevante. É un feito relevante internamente, fundamentalmente. É dicir, eu creo que en términos externos as preocupacións dos cidadáns van máis por outro lado. Por suposto. Que pasa? Claro que ten motivación, claro que ten unha motivación. Vamos a ver se continúa, digamos, ao frente do aparato do PPDG, é dicir, se iso é compatible con ser diputado, secretario general... Ti que pensas? Debería? Eu non penso que debería nin deixo de pensar nada, porque en todo caso é unha cousa que ten que resolver o Partido Popular. Por suposto. Si o Partido Popular ten os seus mecanismos para decidir a quen quere de secretario ou de secretaria xeral do partido, e polo tanto, si eso é compatible con ser diputado e con ser vicepresidente, imagino que todo eso está medido. E ademais, seguramente, Alfonso Rueda, conselleiro o que me tocaba debatir na pasada legislatura, pois terá feito un análisis, non me cabe ninguna dúda, porque é unha persona intelixente, sobre cal é o escenario, e despois seguramente dos resultados obtidos e de 6 ou 7 anos ao frente da Secretaría Xeral do Partido Popular, seguramente, digo eu que si fora por el, seguramente daría paso. Esa é a miña opinión de como eu o vexo. Dito iso, a mesa do Parlamento, os despachos, o vicepresidente, o non vicepresidente, ou cambiar un conselleiro ou outro, forma parte, bueno, do día a día de que hai un debate político diario no que se fala das cousas que pasan nos centros donde se fai a política institucional, é dicir, o Parlamento e a Xunta. Neste caso, no Parlamento, bueno, cando se van a elixir os órganos, pois é normal que se debata e que aqueles que queren ter presencia reclamen e aqueles que teñen máis votos lle outorguen ou non lle outorguen, etc, etc. Ahora, creo que a cuestión non está en caer, bueno, eu xa sei que moitas veces se dice eso de, bueno, que se están peleando polos despachos e por tal, pero tamén todos sabemos que quen dice ese tipo de cousas, eso non é nin inocente, nin imparcial, nin forma parte de que non, bueno, se dice, é que o parece. Claro, o parece tamén se se conta así, porque as cousas son dependendo de como se conten. Pasa que, bueno, ás veces tendemos a acabar creéndonos que o que está pasando é que se están peleando polas sillas. E me imagino que aqueles que aspiraban a ser conselleiros con Feijóo e non o foron tamén se estaban peleando por unha silla, e me imagino que aqueles que aspiraran a estar nun concello e non estiveron, pois tamén se estarían peleando por unha silla. Quero dizer que, ao final, depende moito como se conten as cousas. Pero aquí de momento non se está falando prácticamente nada de que supoñen os cambios en industria e economía. É dicir, isto vai a supoñer unha reactivación do sector eólico en Galicia, por exemplo.
que vai a pasar cas indemnizacións ou non fruto da sentencia do tribunal correspondente en torno ao plan anterior? Que vai a pasar co plan acuícola? O digo sobre todo cando estamos falando de emprego ou de desemprego ou da situación que temos. Ás veces non só é o mundillo rosa, non? O mundillo do cotilleo, sino que iso tamén se traslada á política e acabamos comentando pois si uns ou outros. Eu só por ir remato. Con respecto ao tema das forzas políticas que compoñen a coalición AGE, bueno, están os irmandiños e todos os grupos que compoñen a nova, que eu creo que sei cales son, pero ao mellor me falta algún e Esquerda Unida, non? Creo que vai haber un momento importante, que van a ser as eleccións europeas, donde vamos a ver tamén a definición desa coalición, se hai un eixo esquerda-dereita ou se o vector nacionalista influye ou non na composición dunha forza a hora de concurrir a esas eleccións. E eu creo que é especular, creo que o que dicen non hai por que non creelo. É unha forza política que comprometeu como coalición que iba a permanecer unidos no Parlamento, eso está sendo así, hai un discurrir, hai 4 anos para ver. Por lo tanto, eu creo que é anecdótico ahora mismo pensar se van a romper ou non van a romper. Eu levo escoitando moitos anos eso de que o Partido Popular iba a romper. E gustan moitos que fan política ficción, pero teñen pouco que ver cos que fan política real. A ver, María. Eu creo que, sendo certo que as europeas van a ser un punto importante, non creo que sexa fundamental. Eu creo que é fundamental para esta coalición, para a Alternativa Galega de Esquerdas, vai a ser precisamente dentro de 2 anos e medio, que cando tocan as eleccións municipais e como se sigue ou non a tendencia á alza ou non. E creo que neste caso non é tanto polo contexto estatal, como decía Laje, que teñan tido estes resultados, eu creo que espectaculares para todo o mundo, non esperados, nestas últimas eleccións autonómicas. Eu creo que o tirón de Beiras é fundamental para que Izquierda Unida subeu polo contexto estatal. Iso foi o que dixen que a nova subira polo contexto estatal, que é moi diferente. Pero claro, neste contexto galego é moi difícil repartir cales son os votos de Esquerda Unida. Eu creo que foi fundamental o voto a Beiras e creo que foi o que máis pesou para que a xente lle dera os resultados que lle deu. Eso lle decíamos algúns aos de Compromiso que o factor de tirón era Beiras, que acordaran con él, pero non nos fixeron caso. Pero quen sabe o que pode pasar, non? É unha brincadeira. Non, é unha brincadeira, basicamente porque non o dixeches, ou non te escuitei. Non, eu dixen a Xoán, para moitos amigos del Si esa fora a preocupación, que ten o hábito de dar consellos tamén ten que saber recibilos, e eu espero darche moito, só. O asunto que era unha brincadeira, non? E a miña tamén. E agora, de cara ás municipais e cando se vai a ver, primeiro, si perseveran e continúan AGE, e si perseveran e continúan outras forzas emerxentes como é o que caso acaban de Compromiso por Galicia, de ter a súa Asamblea Constituinte ou Congreso Constituinte, e polo tanto, aquí temos o protagonista, pode valorar mellor que nós se van a chegar ou non ás municipais. As municipais. Confiemos en chegar mellor, vaya cousa. O que sí é certo, e creo que é unha cousa que compre ter en conta a hora de analizar a situación, creo que María apuntou nunha cousa clave, non? Os liderazgos en política son algo fundamental a hora de transmitir as ideas. Non só é importante que haxa un corpo doctrinal, un corpo de ideas, unha serie de propostas, pero vimos no mundo de inmediato e onde unha figura política relevante pode ser o detonante a hora de configurar unha posición política determinada. E creo que neste caso, ao meu modo de ver, foi moito máis Beiras que a significación política de Izquierda Unida no país, que tamén a ten, pero para min a clave estivo na figura de Beiras, non? E sobre todo porque el sabe gañarse o espazo mediático que a mellor outros non sabemos facer, non? E el, dende logo, foi quen de polarizar o debate entre, me atrevo a decir, Partido Popular e el en persoa. Bueno, e hai o risco de que eso pase tamén nesta legislatura, non? Non sei se o vedes. Coincido absolutamente. Creo que, ademais, a última semana de campaña se viu con toda claridade a polarización Beiras-Feijóo, Beiras-Partido Popular. A dúbida está en torno a si se vai a repetir a estrategia do PP na década dos 90 de alimentar a Beiras,
porque houve unha intencionalidade clara naquele momento por debilitar o Partido Socialista, máis lá das debilidades que tiña o propio Partido Socialista, sin dúbida, nunha etapa de fin de goberno en España, nun contexto de convulsión interna en Galicia, pero naquele momento Fraga xogou a potenciar tamén de algún xeito a figura de Beiras, é dicir, hai un elemento reactivo. E iso non é que sea só opinable, é constatable, máis alá de algunhas declaracións que poderon ser máis ou menos afortunadas por parte de algún responsable político que o dixera de si mesmo. É certo que a historia tamén demostra que diante de unha potencia determinada de votos e de respaldo cidadán nun contexto de protesta, pois a figura de Beiras agrandouse sempre, máis non teño ningún problema en decir que é unha figura que vin sempre con simpatía. Tamén é certo que eu creo que os cidadáns, cando deciden que haxa un goberno alternativo ao Partido Popular, pois deciden noutras claves, con outras claves que teñen menos que ver con un zapato na man ou coa protesta, senón con que haxa unha alternativa de goberno que lles resulte confiable, na que se sintan cómodos. E, bueno, eu sigo pensando que, a parte do que decía antes das europeas, eu coincido co que dixo María. Moi brevemente, por favor. As municipales sí que van a ser, eu creo que determinantes para todos, fundamentalmente para a esquerda neste país, porque vamos a ver se a conxuntura é conxuntura no fenómeno de Age, e vamos a ver tamén a posición de outras forzas políticas. É dicir, Xoán representa o máximo responsable dunha organización política nova, pero que ten moita presencia no plano municipal, non? Antes facíamos unha brincadeira, pero é certo que postos a elixir, seguramente se puderan elixir, imagino que elixirían non empezar polas autonómicas e si empezar polas municipais. Pois sí. Obviamente, non? Pois sí. Non, digo porque no mapa político galego vese con claridade que é unha forza que tiña, e, bueno, non sei ahora mismo o que ten, pero eu coñezo a xente que participaba aí e que está moi insertada no plano local, non? Bueno, temos que facer unha pausa para a publicidade. A volta, non falamos aínda nada do Partido Socialista, e eu tamén un tema que quero por enriba da mesa, pero será a volta duns anuncios, a volta da publicidade no Faladoiro.